a entrada de un novo gaseiro cargado con máis de 60.000 toneladas de gas natural licuado, un gaseiro procedente de Qatar e que ten prevista a entrada hoxe pola noite. Unha operación de risco e además é unha operación ilegal, unha amenaza para o conxunto dos ciudadanos que vivimos en torno á ría. Hai que lembrar que esta é unha operación de risco porque un gaseiro cargado ten que cruzar o canal de entrada con máis de 4,5 km e con 5 cambios de rumbo en ese trayecto. E ademais, porque non poden cumplir a normativa de navegabilidade. Este gaseiro, unha vez que entre, empeza a descargar e en esa operación, calquer percance que se dé do gaseiro ou na planta, non podría salir a mar aberto como día normativa e quedaría dentro da ría de Ferrol. Por tanto, como unha ranoceira amenazando conxuntos que viven toda a ría. A planta de Reganosa é unha instalación ilegal e está determinada así por sentencia inapelable do Tribunal Supremo de 12 de maio de 2012 e é unha instalación con enorme capacidade legal. Son 150.000 toneladas de gas natural licuado ao lado de un complejo petroquímico que ao mesmo tempo alberga 300.000 toneladas de diferentes combustibles e produtos químicos e a escasos 100 metros das primeiras vivendas dos vecinos do que deberá e a menos de 2.000 metros daqui. Calquer percance no complejo petroquímico ou na planta de gas non había ningún plan de emergencia capaz de impedir unha tragedia e se debería por diante a vida de miles de ciudadanos. Por eso estamos desde aquí unha vez máis exigindo o cese da actividade desta instalación ilegal e peligrosa. E ademais é unha instalación que está funcionando ilegalmente con un modelo de regasificación provocado pola autorización e que consiste en utilizar miles de toneladas de agua da ría que son esterilizadas no momento de regasificación da ría e por tanto está deteriorando de forma acelerada o ecosistema da ría de Ferrol. Hai que decir que en torno a Punta Promontorio de 11 empresas que necesitan plan de emergencia en Galicia, 3 están situadas aí nun espacio de menos de 500 metros e aí está instalado hoxe o principal foco de contaminación e envenenamento da ría de Ferrol e que ten silenciados diferentes ayuntamientos desta ría e que ten permiso e autorizado a botar anualmente máis de 27 millóns de toneladas sin depuración directamente a ría cando se está falando da súa depuración integral e teñen acochado esos feitos. A planta de gas de Reganosa é un timo aos ciudadanos que nos costa 60 millóns de euros que estamos pagando aos ciudadanos para que un grupo de promotores se forren a costa nosa. Levamos xa cerca de 500 millóns de euros pagados e forma parte do déficit energético, do que din as empresas energéticas que lles debemos cando estamos pagando xa unha das tasas máis altas de energía do coste en Europa, aquí no Estado español. E este incremento obedece a esta serie de instalacións innecesarias como a planta de Reganosa que incrementan este déficit e, por tanto, a factura que estamos en estos momentos pagando. E tamén, a pesar de que os datos do propio gestor técnico do sistema gasístico do Estado español nos din que esta planta apenas chegou ao 29% da súa capacidade de produción no ano 2014, desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería de Industria e o propio presidente da Xunta dice que queren ampliar a capacidade de Reganosa, é dicir, doblar os ingresos de Reganosa e, por tanto, que teníamos que pagar nós. De 60 millóns pasarían a 120 millóns. É dicir, que Reganosa está cobrando non polo que produce, sino para a capacidade que ten de producir. Eso é dicir, é un timo ao conxunto dos ciudadanos. Por eso, desde aquí, exigimos á Xunta de Galicia o cese da actividade desta instalación ilegal e que abran os gasodutos que ven por Tui, que ten a capacidade de suministrar gas suficiente aos ciclos combinados e ao conxunto para o uso doméstico a Galicia e que teñen pechado desde 2007 para justificar a existencia de Reganosa. Por eso
eso, amigos e amigas, unha vez máis, exigimos ao Goberno da Xunta o cese da actividade desta instalación ilegal, que se abra unha investigación acerca dos feitos desde o ano 2007 do funcionamento ilegal e dos máis de 500 millóns de euros que levan embolsados os seus promotores. Por eso, amigos e amigas, unha vez máis, planta de gas fora da ría. Decir unha cousa máis, que o próximo 17 de xullo temos previsto realizar a 9ª marcha a pé a Mugardos, que saldría desde o paseo marítimo de Caranza hasta Mugardos. O 17 de xullo, viernes 17 de xullo, a 9ª marcha a pé para exigir tamén o cese da actividade da planta regadora. Saldríamos ás 5 da tarde. Estades todos convidados a asistir.